Hoxe, 19 de junio de 2015, festival de fin de curso aquí no CEIP de Curtis, onde se van celebrar unha serie de actos organizados polos rapaces e o profesorado. Serán os diferentes actos que tendrán lugar. Se fillas neste tipo de celebracións como son o Nadal ou fin de curso, xa que isto é moi gratificante tanto para os pais como para os nenos, xa que para eles é moi ilusionante que podamos vir a velos á escola. Por todo isto e por todo o que se está movendo co fin de mellorar a nosa escola, moitas outras cousas que non vou agora non enumerar, e podarnos a coñecer todo o que fan os nosos nenos e nenas a través do blog da escola e outras publicacións, queremos agradecerle a todos eles este esforzo, xa que a ilusión que se lles ve a hora de realizar o seu traballo resulta contagioso e fai que os pais e nais deste centro esteamos cada vez máis contentos en mandar os nosos nenos a este colexio. Moitas gracias. Queremos darvos a benvida ao último festival deste curso 2014-2015 que remata hoxe. Estamos moi contentos de que nos acompañedes e para iso preparamos unha serie de actuacións nas que participaremos todos os nenos e nenas do colexio. Esperamos que vos gusten. A nós gustounos moito esforzo e moito tempo de preparación. Os pequeniños van escenificar un conto e recitar poesía, e os de primaria, como xa somos máis grandes, gravamos un disco, cada curso unha canción con noso profesor de música Xan. Así que iremos asistir á presentación do disco destes grandes artistas. Sen máis, imos dar comezo á primeira actuación, que como non son os nosos compañeros de infantil de 3 e 4 anos. Van escenificar o conto A que sabe a lúa e a continuación recitarán o poema. Para eles, un forte aplauso. Hola. Bueno, hola. Nós vamos a intentar escenificar un conto con estes pequerrechos que se titula A que sabe a lúa, de editorial Calandraca. Bueno, hai moito tempo que os animais andaban a maquinar a que sabería a lúa. Sería doce ou sería salgada? Non sabemos. Só querían probar un anaquiño. Entón, un bo día, ocurreuse a pequena tartaruga subir a unha montaña para probarla. E veu a tartaruga e subiu pola montaña. Intentou subir, pero non chegaba. Entón, ocurriuse unha idea. Xa sei, vou chamar o elefante para que veña, se suba no meu lombo e así poder chegar á lúa. E púxose o elefante. Estiraba a trompa moi alto, pero nada, non había maneira de coller un anaquiño. Entón dixo, xa sei, vou chamar polo león. E veu o león e púxose enriba do elefante. Pero nada, tampouco houbo maneira de pillar un anaquiño de lúa. E dixo o león, teño unha idea, vou chamar pola cebra. E
e apareceu a cebra e puxose en riba do león. Estirábase, pero tampouco chegaban a lúa. Entón, a cebra seguiu a matinar e dixo: vale, xa sei, vou chamar pola xirafa. Entón veu a xirafa e puxose en riba da cebra. Estiraba o pescozo moito, pero tampouco alcanzaba. E dixo a xirafa: vale, pois eu vou chamar polo zorro. E veu o zorro e gabeou por riba de todos os animaliños e puxose en riba da xirafa, pero tampouco chegaba. Entón dixo o zorro: bueno, pois vou chamar polo mono. Viñeron os monos, tentaron subir toda a montaña e puxérona aí encima do zorro, pero tampouco chegou. Entón o mono dixo: xa sei, vou chamar polo ratiño. E viñeron os ratiños e puxose na cima. A lúa, como estaba cansa xa de tanto xogo, estar a la tan alta, dixo: vou baixar un pouquiño, porque seguro que este ratiño, como é tan pequeniño, pois non me chega. Pero sabedes o que pasou? Que se equivocou. O ratiño dou un brinco e quitou un anaquiño de lúa. Os animaliños probaron a lúa. Que rica! A que sabía a lúa? E así, Moncho, que che sabías? A plátano. E a ti a que, Carmen? Pera. A pera. A palomitas. Bueno, a todos os nenos, a todos os animales que sabía a aquelo que máis les gustaba. E aquela noite durmiron todos os animaliños moi xuntiños e felices. E colorín colorado, este conto está rematado. Na ruíña tengo moita calor, pois o verán pronto chegou. Dona ruíña quere pasear, todo firmamento cada iluminar. Dona ruíña triste se quedou, pois o ratiño un cachiño lle quitou. Todos comeron cachiños de lúa e dormiron felices con cancións de cuna. A continuación, os nenos infantil de 5 anos recitannos poesía de despedida. Moi apropiada, xa que o día de hoxe rematan a etapa de infantil para comezar o curso que ven en primario. Esperamos que vos guste. Aplausos, por favor. Sí, pero
moitos contos para aprender a soñar. Cantamos moitas cancións, fixemos moitas gimnasia. Agora montamos máis grandes e pasamos a primaria. Tenemos que seguir da nosa raza infantil. Así queremos mandar los brincos raros. Imos de viaxe. Un forte aplauso. E seguro que vos vai sorprender. Trátase da versión da canción de Bruno Mars, Uptown Funk. Esperamos que vos guste.
Os rapaces de quinto cantan boas notas. A ver esos aplausos. E xa por último sexto, imos vos deleitar coa canción Doña Brotona. Aplaudídenos moi forte, é a nosa última actuación a sentir o instituto. Estaré de maravilla, se verás tu alcalde.
Rematamos con isto a presentación do noso disco. Únicamente queremos dicirvos que todas estas cancións xa sabedes que podedes baixalas e gravadas nas direccións que aparecen nos cartéis do festival e que tamén se nos nota a casa. Para rematar hoxe as actuacións, contamos con un grupo de batucadas, do que forman parte algúns dos nosos compañeiros, e que hoxe quixeron mostrarnos o que saben facer. Un forte aplauso para a Batucada Fustela. tedes que estar caladiños, porque senón non podemos facer o que queremos facer, vale? Venga, un poquinho máis e xa estamos rematando.
sí. Damos paso agora a nosa directora, que sabemos que xunto co resto de profes nos ten preparado unha sorpresa. Bueno, aquí vou empezar outra vez. Queríamos, antes de... Efectivamente, temos os profesores unha sorpresa preparada para algúns alumnos que se van. É dicir, tanto os que se van de sexto como para os que pasan de etapa, que se van de infantil e venen para a primaria, sí que les vamos a dar unha pequena sorpresa. Entonces, quería antes de seguir pedirvos un pouquiño de disculpas porque o sitio é moi pequeno, pero nós temos montado o escenario aquí e fora non podemos facelo porque desluce moitísimo máis, oise moitísimo menos. Entonces, explicarvos un pouquiño eso. Quería rogar un pouco, a sorpresa, a ver, vai ser para os nenos de 5 anos que pasan para primeiro e despois vai ser para os nenos de sexto que xa nos abandonan de momento. Despois po ano espero por de vez en cando veñen por aquí. Entonces, rogarles un pouco aos pais que o mellor están diante que deixen pasar as familias de 5 anos e aos de sexto para que poidan facer fotos se queren ou ese tipo de cousas, vale? Porque eu sei que hai xente fora. Entón, gustaríame que tuverades un pouco esa diferencia pequenos, de acordo? Bueno, pois entonces agora imos pasar a entregar unha orla ao alumnado de infantil de 5 anos. Quero que lles deades un gran aplauso.
disco. Como non imos facer con estes votos? Que xa temos aquí e que xa se nos dan para oíes. A eles sí que me gustaría que lle derades unha grande ovación. Estamos moi contentos de que eles vayan para arriba desta maneira tan, non sei, felices e con moitas ganas de aprender moitas máis cousas alá arriba no IES. Foi un período que eles estiveron aquí e que para nós foi moi grato, non? Estamos moi contentos de todo eso. Quero decirles que de todas formas alá arriba, cando queiran, que se acorden de nós, poden volver aquí. Aquí sempre estaremos dispostos a axudarles e que sepan que aquí teñen sempre tedes a vosa casa, se nos apetece volver e contarnos como estades, como vos vais, que necesitades, sempre estaremos aquí para vos, vale? Así que xa os sabedes. E quédeme únicamente antes decirvos que vamos para os papás de sexto, los alumnos de sexto, mandáronos un email do IES que o lunes 22 de junio entregarles o agasallo. Unha vez que rematemos aquí, pasaremos ao comedor. Agradeceríamos que viñerades porque temos uns pinchos para todos. E máis ou menos sobre a 1:10 sonará o timbre para que o alumnado, conxunto cos seus titores, suban ás aulas e vayan á entrega de notas, vale? A 1:30 sairamos autobuses e xa nos despediremos hasta o curso que ven. Gustaríame que tuverades en conta unha nota que levaron os alumnos onte, que lles mirades por aí as mochilas, porque indica todos os días que tedes que volver ao centro a recoller os nenos e nenas e os pais e nais dos nenos e nenas dos diferentes cursos as diferentes cousas, vale? Bueno, pues nada máis.
aquí todos, rapaces e pais, degustaremos uns pinchos obsequiados polo colegio, polo CEI de Curtis. Rematando xa así este curso escolar. Pois isto é o sobrante dos pinchos, xa está todo embalado, refrescos, embutidos, patatas, o cual vai destinado á cociña económica na Coruña, que se levará pola tarde, o cual seguro que agradece.